Galicia ten xa 6.500 casos activos de COVID. Levamos dous días seguidos sumando contagios de 700 en 700. Pouco a pouco vai subindo tamén o número de galegos que teñen que ser ingresados nos hospitais por complicacións co coronavirus. O goberno galego pedirá aos suíces que se amplíe o uso do certificado COVID para entrar en ximnasios, hospitais de día e residencias de maiores. Hola, boas tardes. Se os datos seguen a alza, Feijóo non descarta novas limitacións e pide extremada prudencia con vistas a esta ponte da Constitución que xa temos aí. Xunto coa precaución, os expertos apuntan as vacinas como arma para enfrontar a sexta vaga e sobre as vacinas hai novidades. A primeira, os menores de 60 anos recibirán a terceira dose a partir do día 19 de decembro. A segunda, as vacinas dos nenos de 5 a 11 anos empezarán a chegar a partir do 13 de decembro. Calcúlase que para España virán alrededor de 1,3 millóns de doses, a Galicia correspondenlle alrededor de 55.000. Esperamos, por tanto, que a partir do día 13 de decembro podamos empezar a vacina entre os nenos e nenas de 5 a 11 anos e así disminuir o impacto que estamos a sufrir dese marxen de idade, que é un impacto grande. Vigo ten agora mesmo os peores datos por área sanitaria. Hoxe notificaron 256 contagios novos. Moitos destes positivos están vencellados a un gromo que se detectou nun estaleiro e que xa se estendeu a varias empresas auxiliares, pois todos traballan na construción do mesmo barco. O estaleiro xa tomou medidas para frear os contagios. E xa hai tres casos confirmados e dous en estudo da variante surafricana en España. A Omicron estará presente na reunión que o Ministerio de Sanidade celebra hoxe coas comunidades. Pedro Sánchez xa adiantou esta mañá que confía en frear a vaga do pasaporte COVID e as vacinas. Sin a véspera dunha fin de semana de Ponte para moitos e a tres semanas do Nadal, non hai unha resposta conxunta ao novo desafío da pandemia. Cos primeiros tres casos confirmados do Omicron en España, as comunidades autónomas modulan novas restriccións, moitas centradas no pasaporte COVID. Por parte do goberno, corentena para os contactos estreitos e recomendación para limitar o número de persoas que se poden xuntar nas festas cunha aposta decidida pola vacinación. Non se agardan novas medidas na xuntanza que se celebra en Córdoba. Para proteger o turismo, aí sí, o goberno se defende o certificado de vacinación. E non hai acordo entre os transportistas e o goberno para desconvocar os paros de antes do Nadal. Esta mañá houve unha nova reunión e as posturas aínda están afastadas. O sector insiste en que os condutores non poden asumir a carga e descarga dos produtos e pide que se bonifique o gasóleo. Ameazan con facer paros indefinidos se o Ministerio non negocia en serio. É verdade que o sector está cada vez máis tenso. Desde logo non dá resposta aos plantexamentos nin as cuestións que estaban arriba da mesa. E o paro rexistra o mellor mes de novembro da historia. Hai 74.000 desempregados menos e un récord de contratos. Fixéronse máis de 2 millóns de contratos, aínda que 1,7 son temporais. Galicia rexistrou 1.300 parados menos que hai un mes e case 35.000 menos que hai un ano, cos servizos liderando a recuperación laboral. Os datos non incluen os traballadores que están en suspensión de emprego ou reducción horaria polo ERTE. Esta mañá foi xornada de reaccións ao freo que lle puxo a ministra de Transportes o traspaso da AP9 a Galicia. Todos os grupos no Parlamento rexeitan que o goberno vexa agora como difícil a transferencia porque está a aplicar rebaixas nas peaxes. Pero hai matices. O Partido Popular de Galicia cree tan necesarias bonificacións como que estea ben xestionada e aposta porque o faga o goberno galego. Comparte que a xestión sexa da Xunta tamén o BNG. Os socialistas galegos creen que hai tempo para facer a transferencia. Eu creo que haberá fórmulas para permitir seguir rebaixando as peaxes e no momento oportuno tamén facer esa transferencia. Traballar para conseguir non só a transferencia, sino tamén conseguir que a P9 sexa unha P9 libre de peaxe. Creo que é conveniente que se dean explicacións, porque a rebaixa das peaxes é importante, pero é máis importante que a autopista estea ben xestionada. E onde podíamos ver como ardía un baixo, o domingo houve unha liorta en que se exhibiu unha navalla e agora chegan estas imaxes.
En una pelexa no medio da rúa e a plena luz do día, un dos homes levan a man unha chave de ferro. Os disturbios neste barrio dos Mallos da Coruña, protagonizados por ocupantes ilegais, son constantes e os veciños denuncian unha vez máis a inseguridade que se está a vivir nesta zona. A noite foi fría en Galicia, pero especialmente na montaña, onde a neve que caeu pola noite sorprendeu incluso os veciños do Cebreiro. Os peregrinos loitaban contra o xeo que se acumulou nos camiños. O manto branco moi espeso deixa estas imaxes propias dun escenario de Nadal. Hai como 10 centímetros, 15 fácil. Eu arranquei un camino poquito raro desde Bilbao, por el camino olvidado e despois el camino francés. Comenzando en el sol y ahora, como se nota, en la nieve. Es hermoso, sí, espectacular, realmente. E para tarde, en xeral, tenemos frío e mesmo chubascos intermitentes na metade norte. No mar, hai activado un aviso por ondada entre Ribadeo e Fisterra.